a Longa Lingua. Se esta é a primeira vez que nos escoitan, este é un video podcast da Mesa pola Normalización Lingüística no que traemos a profesionais de éxito que empregan a lingua galega. Neste caso, estamos con Iria Ribadomar, de Deica Creacións. Moi boas, Iria. Hola, que tal? Bo día. Encantada de que estés connosco. Primeiro que nada, queríamos preguntarche, por que decidiches comezar este teu proxecto? Bueno, eu teño explicado, non, que Deica Creación xa ten, pois vai facer 13 anos a primavera que ven. Entón, daquela, eu debuxaba na rúa nos soportais de correos da Zona Vella, cos pintores que se poñían ali na Zona Vella, e a min gustábame pois transmitir o que para min era a cultura galega pois nos meus debuxos, non? E a miña cuñada, Melina, ela era artesán, gustaballe cousiñas de bisutería e decíame, non? A parte era pandereteira e entón nas romerías había feiras de artesanía e de mercados e ela me decía, e non hai nada como o teu que ten relación coa cultura galega, que é o que facemos nesas romerías e nesas festas, non? E me decía, pois hai un tipo de pezas de bisutería que se poden poñer ilustracións dentro e sería chulísimo que fixeras coas túas ilustracións porque teñen que ver con ese entorno e ela me decía, e as miñas amigas iban a encantar a todas e nada, así fixemos, estuvemos 2 anos dándolle moitas voltas de sobremesa. Eso daba pé a que nos faláramos moito de como iba a ser o proxecto, de que maneira queríamos que transmitira unha certa idea, ou mellor non tan estereotipada do que era a cultura galega, sino que tuvera moitas máis frentes abertos e que a vez fora un pouco un proxecto que non estuvera ligado como a unha moda en concreto dun momento en concreto que se leve unha estética ou non, sino crear algo que puidera estar un pouco libre deses rasgos de un tipo de estilo concreto e senón máis neutro que o que intento facer con Deica, que é un pouco así de máis atemporal. A min gustábame moito a estética dos cartéis antigos do século XX, sexa dos soviéticos ou da propaganda que había de turismo, tamén dese tipo de cartéis así de serigrafía e con esas cores así brillantes e, de lugares, paisaxes así. Entón, esa un pouco foi a estética que eu utilicei nese tipo de debuxos así ao principio e nada, así foi medrando co tempo enchéndose de ingredientes. Ao principio sí que tiña moito que peso o que era música tradicional e traxe e así, despois eu quixen abrir o abano a outras cousas que para min son referencias da cultura galega, como poden ser as mulleres traballadoras ou cousas de paisaxe, natureza, oficios e tamén cuestións políticas ou de estética máis urbana, periurbana. Sí, claro, porque sobre isto que comentabas, sempre coa cultura galega como referente e ademais nas túas obras tamén convertías en elementos artísticos cousas que para algunha xente pode ser feísmo, como os peches das leiras ou todo iso, non? Sí, a ver, por unha banda, a verdade é que se tuvera que facer a descripción do proxecto, cada vez que teño que encargar tarxetas ou cousas destas así, que teño que poñer a descripción, sempre boto horas a ver de sintetizar, porque é moi difícil, non? E son temas que creo que se hoxe en día fixera o proxecto sería diferente. O sea, nesa época sí que veía que había un baleiro, unha necesidade de que non había como unha visión na arte plástica relacionada coa cultura galega e si que había ese baleiro, hoxe en día non o temos. O sea, non reflexionaría as mesmas cousas a hora de emprender un proxecto deste tipo, que pasa que xa é o meu proxecto e non o vou a guardar nun caixón porque xa hai moitas cousas similares ou así, non? Entón, me digo a min mesma e aos demais que a
a miña propia visión. Obviamente, eu non entendo que haxa algo así como a cultura galega, ou algo esencialista de que a cultura galega sexa isto e isto outro, e basicamente o que eu percibo, o que eu vexo, que a min máis me atrae estéticamente, e moitas veces é algo tan banal como simplemente que me encaixe ben nese formato de poñelo en pezas. Hai un montón de ilustracións que quedan polo camiño, por exemplo, e que non chegan a materializarse en pezas en concreto ou en ilustracións, pois porque non me encaixa a nivel estético, o equilibrio de cores non me chama a atención, ou, bueno, son outros aspectos, non? Entón, claro, e a cultura galega, eu teño unha visión, pero outra xente pode ter outra, e eu hai cousas coas que traballo, das que falo no meu traballo, coa que non teño relación directa. Moitas estarei máis en contacto e outras o mellor non, e entón a visión que podo ter pois pode estar máis deturpada ou non, ou máis cercana, ou dende un punto de vista máis natural ou máis estereotipado, non? E nada, isto digo porque fai pouco vin que había algún antropólogo así enfadado con que estuvera de moda as cousas relacionadas coa tradición e bueno, home, que cada quen. Pois eu non teño... A miña abuela vive nun piso, en Cambados non temos moitas hortas e cousas así, sino máis ben por arriba, e eu veño dunha familia que vive de alugueiro, non teño casa na aldea, e obviamente hai un montón de cousas relacionadas coa cultura galega que eu non traballo como de estar embuída neso. O que sí que teño un respeto e unha admiración moi grande pola cultura que tamén é miña, aínda que non a viva directamente, pero son galega, e penso que hai moita xente que se pode achegar a iso, e o mellor non vai a ser do xeito como máis purista ou así. Entón, bueno, o sea, sempre como pasa con o feminismo, non? Queremos que todos sexan feminismo, cada quen a súa maneira, pero a lo menos que o sexan, non? Sí, sí. E co tema que me comentabas do feísmo, bueno, eu creo que xustamente ese relato todo é unha estrategia, non? Da Xunta, da Voz de Galicia, ou de contas como poden ser as de Maltrato da Paisaxe, así, que para min é basicamente unha conta de bullying urbanístico, o sea, que o que fan é criticar a xente como se lle pode criticar o corpo, a forma de vestir e así. A min eso dame bastante como un rechazo. En realidade, claro, eso ao final acaba sendo a mesma estrategia capitalista de desposuimento, extractivismo e todo iso. Ti tes que facer baixar a autoestima a xente dun lugar, facerlle ver que as súas cousas non están á altura, que son cutres, que non teñen cultura, que teñen que vir de fora a decirlles como teñen que ser, que teñen que ir a fora a conseguir medrar e ser alguén, non? Ao final é o colonialismo de sempre, baixando a autoestima da xente e facendo que abandonen os lugares para poder quedar os recursos libres para o extractivismo. Con respecto ao que o tratamento diso nun ámbito artístico, eu decátome de que ese sacar de contexto ten un poder bastante grande na muda da mirada que temos sobre as cousas. Entón, ti cando algo que na vida cotidiana ou mellor non lle das moita importancia ou non ves con ollos a veces así como un pouco tamén como de que non che gusta ou como feo, así, e de repente eso velo aplicado nun ámbito artístico ou artesanal ou de repente poñendo foco en riba diso, de repente cambia a mirada, non? Moita xente te di, ai, é que faz algo bonito dunha cousa tan fea. E digo, a cousa é igual, eu non inventei nada, simplemente metina enmarquei nun debuxo, nunha obra, ou tuven como a iniciativa de coller ese anaco, pois xa por contraste de colores,
por estética de materiais, por composición, a min sí que me atrae, penso que ten un valor plástico todo iso. O que pasa é que normalmente non lle damos, temos a mirada como cambiada, non? Ti entras nun ámbito artístico, nun museo, nunha feira ou calquera outro espazo de contemplación, non? E cambias esa mirada, lévalo á vida cotidiana e perdeste un montón de estímulos e de formas de mirar que normalmente non temos. E entón eu penso que non había que ter esas dúas diferencias, sino que basicamente eso, que poñendo foco a veces sobre cousas que non son tan habitual, o sea, que son da vida cotidiana, pero sacas nun ámbito que non é tan habitual, pois sí que ten o poder de mudar e eso lévalo despois á vida cotidiana e valoras cousas que normalmente non valorabas. Sí, sí, sí. E consideras tamén que a arte ou nas túas creacións que é unha ferramenta importante para transmitir pois mensaxes sociais ou de algunha causa xusta ou algo que consideres relevante transmitir a través da arte? A arte sirve para iso e serve para o contrario. O sea, ti podes ter un uso da arte de tranquilizador, de perpetuador do status quo, ou podes ter un uso da arte que subvirta ou que intente transformar ou así. Que vai depender moito dos códigos que utilices. Ao final a arte é unha linguaxe e como calquer tipo de linguaxe ten os seus códigos, ten a súa maneira de transmitir, ti tes que ter certo coñecemento a veces de certos simbolismos ou non para entender o completo do que queres decir ou non. Entón, ten esas dúas variantes. A arte moitas veces pode desactivar certas cousas e iso é algo que eu tamén intento moito ter cuidado, non? De non por mover algo ao ámbito artístico de repente que eso se desactive, sabes? E suele pasar moitas veces, é como ti podes queimar contenedores, que se dis que é unha performance, aí non pasa nada. E entón a veces tamén dende o punto de vista ese da capacidade de transformación, eu son un pouco crítica tamén nesa capacidade, que a veces pensamos que por facer un cartel 8M ou 25 de xullo ou contra Altri ou contra Palestina non, contra Israel, que pode mudar eso, e a capacidade de cambio é moi pequeniña, muda máis as persoas que están facendo activismo, poñendo corpo na rúa, que están cambiando cousas da súa vida cotidiana, que ao final unha imaxe solamente na arte, o que sí que ten un poder é de xerarte a ti impactos. O sea, ti podes cambiar o chip, depende de como se che presenten as cousas, non? E entón é unha maneira de comunicar. A veces é moi difícil ter tempo para falar de certas cousas ou desenrolar certos temas con moito tempo, pero a arte pode sintetizar ou codificar algo moi longo que queres decir nunha imaxe solo, e entón neso sí que ten moita utilidade. O que pasa é que, claro, hai que ter un pouco de cuidado a hora de decir estou axudando nalgo nese tipo de cousas, ou en realidade eu a veces penso, se a xente non lle molesta é que non estás facendo moito, porque se non hai ninguén que che proíba, sabes, a veces temos moita autocensura tamén e vivimos pois nun mundo no que ao final entre uns e outros seguramente era máis subversiva cando tiña 20 anos antes da lei Mordaza que hoxe en día, sabes, o sea, todas esas cousas están un pouco para aplacar conflictos, e moitas veces a arte e a cultura e así, cando sobre todo entra dentro dos marcos institucionais ou esas cousas, tamén se pulen moitos conflictos, non? E en realidad os conflictos non hai que pulilos, hai que abordalos e visibilizalos. Porque nas túas creacións o público principal serían as galegas, non? Porque pode que, aínda que en algunha feira ou en algún evento vexa xente de fora, o mellor non entenden como tanto esa idiosincrasia das pezas, non? Poderíase dicir.
dende esas conversas previas que estuvemos 2 anos como dándolle voltas ata que decidimos de que maneira queríamos sacar o proxecto, non? Nesas conversas estaba sempre presente de que non tiñamos vocación ninguna de souvenir. O sea, nos queríamos facer algo para a xente de aquí. Eu, de feito, a miña necesidade de xerar iconografía nova alrededor da cultura galega vai basicamente para que nos vexamos identificadas e o vernos identificados nalgo que é pois, mínimamente estético nos valoremos máis a nos mesmas, a nosa cultura, a noso entorno e entón, polo tanto, pois deixa como unha especie de antídoto contra o autoodio, non? Entón, esa foi como a base, pero despois eu teño a teoría de que cando ti fas algo propio e dende a túa naturalidade, eso é moi probable que conecte con xente de outros lados tamén. O sea, a veces pensamos que somos moi diferentes, pero xustamente canto máis local, máis universal. O sea, porque ao final, cando un ten unha cultura do común, da xente normal, e non unha cultura elitista ou dun círculo pequeno, non, que pode compartir máis ou menos, pero porque te chega de outras cousas, eso é a mesma en todos os espazos do mundo. Moitas veces, moitas culturas de precapitalistas, todo o que queda deso na cultura tradicional, ao final conecta coas culturas precapitalistas de todas as partes do mundo. Polo tanto, esas cousas así que agora hai como un repunte de decatarnos de que, bueno, que dende a propia identidade ou dende a propia cultura de cada lugar pódese conectar con xente do resto do mundo e ter esa idea, porque ao final que pasa? Que o globalismo e a globalización e todo iso xa estamos de volta diso un pouco, sabes? Entón hai como un toma e daca de andar as influencias dun lado para outro, non? E ao principio, pois sí, parecía que había que ser todos de influencia yanqui e tal, pero ao final eso non é máis que unha cultura local dun lugar da xente que ten o poder para impoñer a súa cultura ao resto do mundo, pero non é porque sexa unha cultura que é universal. Basicamente foi a cultura do poder que tuvo para poder implantarse no resto do mundo, pero eso pasa como en todo, non? Entón, nese sentido, eu teño coincidido con xente o sea, non teño ningún problema a nivel deso, de barreiras, bueno, que me pode ser o idioma, que de inglés tampouco controlo tanto, pero máis alá diso, é moi fácil conectar con xente de outros lugares do mundo dende o teu propio universo. Polo tanto, e teñenme dito que hai somieres tamén en Irlanda, en Canadá e en calquer sitio. E ti ves as aforas de Seúl son as mesmas que as aforas de Vigo, e a xente que vive na periferia é a mesma en todas partes, ao final, sabes? E teñen as mesmas tipos de cultura e de recursos. Sí, sí. Crees que a arte galega, desde que estamos falando, está apoiada polas institucións? Ou como crees que se vive da arte aquí? Hai colectivos e institucións da xente que valoran as capacidades do traballo coa arte e o que a arte pode tamén aportar aos seus propios colectivos e buscas e obxectivos, e hai outras que despois te recanean facer un cartel ou eso, ou optan despois, porque hoxe pasa moito que utilizan a inteligencia artificial para facer unha comunicación, non sei, de algo que diste, home, non, sabes, non vas a estar defendendo os dereitos dos traballadores ou non vas a estar queixándote contra a altre e de tal cunha imaxe de inteligencia artificial, sabes? Porque obviamente eso vai en contra de todos os dereitos culturais, de toda a ética profesional e de todo tipo, é un extractivismo máis, como que decíamos, pero cognitivo, sabes? O sea, a maneira na que se xeraron todos eses
eses algoritmos e na que se entrenaron toda esa tecnoloxía foi a costa de unha utilización criminal de todos os documentos e datos e imaxes e así de creadoras, pero tamén de persoas particulares. Entón, home, se temos ética e defendemos uns ideais e unha ética nuns aspectos, tense que notar noutros tamén. E nese sentido o que sucede que a veces eso, que tes unha valorización de algo, pero despois por debaixo faz cousas que en realidad non están valorando. Ti valoras o obxecto da creación artística moitas veces, pero obvias que hai detrás pois algo material que o ten que soster, e iso como o que me preguntabas, eso, de se é posible vivir da arte, pois se se dan moitas situacións dese tipo, non se pode vivir, e a medida que a xente o poida vivir, o sea, o poida valorar, obviamente mellor. Que pasa? Que eu non teño nin idea de como se vive dentro do mundo da arte considerado. O sea, eu son artesana, son artista tamén, pero non dentro dos ámbitos do circuito da arte, do mercado da arte, que se pode considerar, e podo falar dentro da miña propia experiencia. A miña propia experiencia é que a xente lle encanta a arte, valora moitísimo a xente que fai cousas creativas, que aporta visións diferentes de algo, que non fai sempre o mesmo e que lle dá frescura, que ten un traballo e unha ética detrás que se nota cando tes ese mesmo feeling ou esa mesma visión da arte, e eu o que podo recibir dende a xente que coincido en feiras ou xente que me chama para encargarme cousas e así, é que sí que se valora a arte. Moitas veces tamén noto que claro, unha cousa que se valore a arte, outra que ti poidas permitirte pois comprala ou fomentala ou de algún tipo. Hai moitos tipos de persoas, pero iso vai depender tamén da desigualdade social que teñamos como sociedade, das capacidades da xente de poder pois facer un uso dos seus cartos máis alá das necesidades básicas, e iso témolo claro. Estás traballando nun ámbito que non é imprescindible. Xa ti tes que comer, tes que pagar un piso, tes que vestirte ou o que fora, pero podes prescindir de ter uns pendientes, de ter unha lámina, de ter un cuadro, de alguén que che faga un retrato, todas esas cousas así, non? O que pasa é que, claro, despois a vida é máis rica cando tes todas esas cousas que podes compartir. E o que sí que sucede que moitas veces no que a parte artística sí que se obvia todo ese aspecto material, non? E temos dende o mundo da arte a veces algo copado por persoas dunha clase social en concreto que se poden permitir un año sabático para crear certas cousas, ou poden esperar a que alguén lle compre unha vez ao ano ou unha vez cada 2 anos un cuadro de non sei canto. Eu decidín cambiar nese sentido, o sea, pois hai unha frase que lle atribuen a Diógenes Seica, ainda que sabe Dios, que un amigo lle día, Diógenes, se te fixeras amigo dos ricos non terías que estar comendo gachas, e que Diógenes lle responde o tipo que ti se aprenderas a comer gachas non terías que estar sendo amigo dos ricos, sabes? Entón, para min, iso é como algo que define un pouco a miña decisión de que camiño dentro do mundo da arte escollo, non? Pois, se eu non pertenzo un pouco a esa clase social que se move mellor en galerías, en inversións en cuadros, en tal, toda esa parte, pois eu decido levar a miña arte a outra xente coa que este máis en sintonía, e para iso teño que facer láminas en lugar de cuadros orixinais e tal, pois mira, bendito sexa a oportunidade de poder traballar diso, o sea, independientemente de que sexa nun formato ou noutro, non? Entón, pois nese sentido está moi ben. O que pasa é que, claro, existe unha precariedade dentro do mundo da cultura que está totalmente estendida como algo totalmente estrutural,
e normalmente, pois, ao final acabamos vivindo desa vocación, o sea, a cultura acaba existindo, non acabas vivindo ti da cultura, a cultura vive de chupar a sangre de todos os creadores e creadoras e de todo, e ao final hai como un mundo da cultura que é onde se moven os cartos, fundacións, eventos, producións de todo tipo e de tal, e despois os que menos acaban levando son os que poñen a materia prima, os que poñen a creación, os que poñen o tempo, o corpo ou a súa vida ao servizo de facer esas creacións, e iso é como algo que hai que, por favor, xa estatutos de artistas e sindicatos e de todo iso, porque claro, co tema de ser autónomos e cada un traballando pola súa banda e moitas veces tes un montón de clientes que o teu jefe ao final eres ti, non te podes facer unha folga, non tes a ninguén a quen reclamarlle iso e ao final somos como proletarios autoexplotados, sabes? E entón, non sei, aí hai moita tela que cortar e non sei de onde, pero o que pasa tamén que a veces que eso tamén é outra, hai unha visión como moi burguesa da cultura e parece que cultura é solamente os que escriben libros e a literatura, e o que me decías é como arte galega. E como sabes se é arte galega se faz arte abstracto? É galego, non é galego, é cultura galega ou non o é, sabes? Valoras e consideras iso cando está escrito nun libro e de todo, sí, hai unha industria detrás que move editoriais e todo iso, pero ti cando eres un creador, un artesano e tal, que mellor ata que fales ti ou a lingua que uses vehicular dentro das tuas redes, do teu contacto e así. E bueno, e antes preguntábasme sobre o tema das estrategias empresariais. Hai unha cousa na que sí que temos claro, que a nos penalízanos moitísimo ter a páxina web en galego. O sea, eu vexo que cando fago buscas de cousas normales, básicas, que tería que ir á miña páxina, non aparece, porque está en galego, non hai traducción a castelán ou non hai traducción a inglés, e estou por pensar en poñer abaixo unha recua de palabras todo tal en castelán, mira, e agora estos para que aparecer en el Google, sabes? Pero, claro, eso sí que é unha penalización. Entón, claro, cando as cousas non teñen tanto que ver co idioma, eu fago moito, eu teño un libro que fixen para colorear, que se chamaba xusto un libro para colorear en galego. E na Wikipedia non sei a quen se lle ocorreu decir editado en galego e en castelán, pero se non ten letras, editado en galego e en castelán, non, só se editou unha vez e non ten letras, é para pintar en galego polo feito pintar en galego, que consideramos pintar en galego, sabes? E claro, aí hai moitos camiños que resolver, sabes? E hai moito que mobilizar e debatir, hai que falalo todo. E non deixar cousas sin falar. E neste sentido, teñenche dito que se mudaras de idioma ou marcharas fora que terías máis éxito co proxecto? Bueno, indirectamente esa multinacional sí que mo di cando lle manda os meus mensajes a xente que me fai un pedido na páxina web, manda yo a spam, porque non é a lingua na que se considera unha lingua extraña a que fala esa persona e manda os cousas spam, non? Pero máis alea diso, non, a verdade é que me relaciono con xente bastante riquiña todo o tempo e non é habitual que ninguén me veña a decir nada. O mellor intimido un pouco e nadie me vai querer decir eso polo que lle vai a responder. Pero bueno, xa, nese sentido, a mí non me pasa. Entendo que o mellor outras persoas con máis proxección ou tal, eu movo-me nun nicho moi pequeno, ao final. É un espazo de familiaridade casi ou de persoas máis ou menos afíns, entón non, ninguén me dixo, ninguén se atreveu a decirme iso nunca. Sí. E nos últimos tempos observaches pois unha evolución neste sector artístico ou cultural en Galicia, ou porque xa hai como moitos eidos no que hai moita xente creando. Como ves, ou observaches esta evolución ou cara ao futuro, como crees que podería evolucionar? Sí, o que che comentaba antes era eso, que hai como, obviamente, unha evolución. O sea, eu cando empecé o proxecto era un ermo, basicamente un par de persoas que seguían facendo cousas relacionadas coa cultura galega e
outras obviamente sí, pero invisibilizadas, non como habitualmente dentro do que é considerado o mundo da arte, pero bueno, xa, tendo en conta de que non teño nin idea de como funciona o mundo da arte, nin de cal foi a súa evolución, nin de como se moven esas tendencias, eu que sí que vexo que o mellor, pois sí que no mundo das feiras, da artesanía ou das redes sociais ou así, sí que vexo que hai un crecente interese. Eso pode pasar, como lle preocupa aquí ao señor antropólogo, que banalice e estereotipe moitas cousas da cultura galega, pero obviamente non se pode un pechar a non só vou facer eu e as cousas como as transmita eu e como están ben, se as fai outros está deturpando, e se ven alguén medio alleo que mestura unha cousa con outra que non é, está mal. Xa, non sei, benvido sexa ese interese. O que sí que eu distingo e suelo distinguir bastante ben se un se suba a un carro porque para instrumentalizar ou cando queres aportar algo, non? Eu sempre algo que teño como moi presente ese cuidado e ese respeto de pensar se estou instrumentalizando máis do que aporto. O sexa, sabes o que quero decir? Que hai veces que diste, bueno, mira, outro proxecto máis, como tal, non sei canto, ou outra persona máis que agora se subiu o carro porque está de moda, antes ninguén lle importaba, sabes? Todas esas cousas, pero non sei, algo que non se controla e eu penso que, pode ir a mellor e que hai como ese proceso todo de tesis, antítese, síntese, non? Que unha cousa vai facendo e despois ven dada de volta. Eu sempre penso que hai como unha xeración que se salta, non? Porque agora de repente pois nos interesa moito o que din os nosos abuelos e tal, non sei que, e rexeitamos moitas veces a época dos nosos pais ou de tal, bueno, porque os seus pais tamén rexeitaron o dos seus abuelos e lle gustaba o anterior, sabes? Unha cousa así interxeracional, sabes? A min o que non me gusta nada, nunca, é como pois criticar ou facer de menos a xente nova ou xoven, non hai como esta que de xente de señores aburridos que están enfadados sempre e que se queixan de que se a xuventud hoxe en día que todos son tal. Cando eu era xoven, a xente de outras xeracións non lles gustaba tampouco como facíamos as cousas nós. Entón, queras que non hai un rexeitamento. E eu creo que a situación que poda ter a xuventude ou os referentes que escollan ou os camiños que leven dentro da súa forma de pensar ou da súa vida, teñen moitas responsabilidades a xente que a está criticando xustamente, o sea, a ver que mundo lle deixaches, a ver que referentes lle puxeches diante, e en realidade é importante que haya ese compartir, pero en igualdade de condicións. Ti tampouco podes vir, a mí non me gustaba nada tampouco cando facíamos nos protestas e non sei canto, que viñera o meu pai, que era sindicalista e tal, e dixera como tiñamos que protestar. Olles, mira, estamos nós facendo isto, sabes? A nosa maneira, xa, sabes? É sempre como pensar que ti tes un montón de cousas que os máis xóvenes teñen que aprender. E non, teñen que aprender e ti tes que aprender deles tamén, sabes? Igual que tes que aprender da xente maior que tamén a deixastes, sabes? E que non lle fixeches caso, e tamén están invisibilizados moitas veces. Entón non hai esa continuidade, sabes? Por sempre esas loitas xeracionais. Entón, co tema do futuro, pois será o futuro que vaya a querer ter a xente que veña a facelo. Eu non sei se son o presente ou o pasado xa, pero me refiro, xa teño os meus anos e non sei, eu sei que hai un montón de posibilidades, temos unha necesidade de crear unha rede para que eso sexa sostible, o que decíamos da cultura, da creación e diso, o sea, ter un punto de vista das condicións materiais e que a desigualdade non sexa en que ao final a cultura fan sempre
a xente da mesma clase social e a xente do mesmo lugar e a xente do mesmo sexo, e entón eso hai que cambiálo, para eso hai que establecer redes, e o futuro non é algo que ven solo, é algo que construímos, polo tanto vai ser o futuro que lle queiramos dar. Eu espero que frenemos un pouco todo ese devalar de inteligencias artificiais e caralladas desas, e teñamos máis trato humano. O sea, a min gustame moito o feito de que agora podo prescindir un pouco da presencia mellor nas redes sociais, porque atopamos un local onde poñer o taller agora ali detrás da Alameda, na Rúa Feáns, pero esa é a miña rede social hoxe en día. O sea, eu prefiro visibilizarme no meu propio espacio físicamente, que a xente veña e poda falar con ela, que o mellor prestarlle tanto tempo a digitalización. Pero, claro, dende as institucións e todo eso, axudas e tal, están para a digitalización. Non, o sea, cal é o futuro da digitalización? Si xustamente os magnates das empresas estas e os países máis do primeiro mundo están xustamente desdigitalizando a súa vida, a vida das súas crianzas, nese sentido. O sea, vasme dicir que agora vamos a ter que digitalizarnos nós, cando xa os que están na vanguardia do que é a digitalización están desdigitalizándose. O sea, non sei, o sea, é un pouco de paletos eso tamén, pensar que hai que todo aí digital, internet e todo iso. A vida hai que tocarse máis. Pois sí. Pois nada, despois de abordar estes interesantes temas sobre a creación artística na Galiza con Iria Ribadomar, pois xa rematamos este episodio, así que moitas grazas, Iria, por acompañarnos hoxe. Gracias a vos, que é unha honra que pensedes que teño algo que contarvos. Moitas grazas por vir, e a vostedes moitas grazas por escoitarnos e por vernos neste episodio, e vémonos no seguinte capítulo de Longa Lingua.